Movilización do sector do taxi na provincia de Pontevedra contra a suba dos seguros. Máis dun cento de vehículos secundaron a convocatoria do paro realizada a nivel estatal. Na capital pontevedresa concentráronse na Praza de España esta mañá para denunciar un incremento das pólizas que consideran abusivo e que pon en perigo, segundo din, a viabilidade da súa actividade. Que tal, saúdos, un día máis pendentes do temporal. Aínda que arestora a situación foi mellorando, pola mañá rexistráronse de novo un feixe de incidencias, en especial nas nosas comarcas na provincia da Coruña. A maioría desas incidencias foron de escasa consideración, pero obrigaron igualmente a ter que actuar os equipos de emerxencia. Preocupa en especial a evolución do río Té no concello de Rianxo. O Salnés conta dende hoxe cunha oficina especializada en atención a inmigrantes. Está situada en Portonovo grazas á colaboración do Concello de Sanxenxo coa ONG ACEM. Este novo servizo abrirá un día ao mes facilitando información laboral ou xurídica. Ribeira avanza na peonalización do centro urbano coa remodelación da Rúa Mendiño. A obra supuxo a dotación de plataforma única para favorecer a accesibilidade e a renovación de servizos. Tivo un investimento de máis de 100.000 euros. Cine e saúde mental en Pontevedra. O Teatro Principal acollerá no mes de febreiro a terceira edición do ciclo sobre cinema e saúde mental. Baixo o título O oficio de vivir realizaránse proxeccións de películas e coloquios con especialistas a prol do benestar emocional, todo con acceso libre. Na proba participarán máis de 60 embarcacións e uns 850 deportistas. Ademais de padexeiros galegos, participarán doutras comunidades como de Euskadi ou Andalucía. Vémolo todo de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Arrancamos con ese temporal que segue golpeando as Rías Baixas, aínda que arestora a situación foi mellorando. Pola mañá rexistráronse de novo un feixe de incidencias, en especial nas nosas comarcas da provincia da Coruña. A maioría delas foron de escasa consideración, pero obrigaron igualmente a ter que actuar os equipos de emerxencia. Preocupa en especial a evolución do río Té no concello de Rianxo, con varios desbordamentos. O tempo non dá polo de agora unha tregua, sendo numerosos os incidentes que se rexistraron, a maioría deles a primeiras horas da mañá. Un dos máis importantes producíase en Rianxo, cun novo desbordamento do río Té, en varios tramos, o que obrigou o Concello a ter que pechar o tráfico os accesos de Alaxe, O Batán e Foxacos. As choivas están motivando pois que os ríos e os regatos veñan con moita forza e arrastran moito material, enseguida se tupen cunetas ou desagües que non dan para máis e que temos que ir desatascar e acaba pois creando bolsas de auga en moitas pistas. Tamén polo crecido do río en determinados puntos, fundamentalmente na zona da Laxe, pero tamén no Batán e en algún outro, pois houve que pechar temporalmente o tránsito, porque a auga iba por riba da ponte. Esta mesma mañá pasou isto na ponte da Laxe. Neste municipio, o temporal tamén causou importantes danos na rede de alumeado público. Fortes tormentas que estamos tendo están nos causando tamén importantes daños no alumeado público, nas luminarias. Xa fai un par de meses que tuvemos tamén por unha forte tronada unhas averías importantes, que alrededor de 300 luminarias queimadas. Claro, isto supón a nosa dificultad para repoñelas, porque en stock temos unhas poucas para atender emerxencias, pero non 300, non? En Ribeira, os bombeiros tamén tiveron que intervir para a retirada dunhas chapas metálicas na rúa Cubeliños, a carón da Gardería Municipal, que saíron voando a causa do forte vento e acabaron batendo contra varios vehículos que estaban estacionados na rúa. Por fortuna, en ningún dos incidentes houbo que salientar danos persoais.
Condenado un veciño de Boiro a 7 anos e medio de cadea por 2 delitos, un de lesións por dar unha malleira ao seu pai e outro de intento de asasinato contra a súa exparella. Antes de celebrar o xuízo previsto na Audiencia Provincial, as partes chegaron a acordo no que o acusado aceptou a pena de 6 anos de cadea polo delito de homicidio en grao de tentativa, así como a prohibición de achegarse á víctima e á filla menor de ambos. Polas lesións ocasionadas ao seu propio pai, aceptou unha condena d'1 ano e 7 meses e unha orde de afastamento. Impónselle tamén unha indemnización de 60.000 euros. Os feitos aconteceron en xullo de 2023, cando, tras unha discusión na casa dos seus pais, o agora condenado propinoulle unha malleira ao seu propio proxenitor, rompéndolle varias costelas. Logo atropellou a súa exmuller, causándolle lesións de diversa consideración. Mobilización do sector do taxi da provincia de Pontevedra contra a suba dos seguros. Máis dun 100 de vehículos secundaron a convocatoria do paro realizada a nivel estatal. Na capital pontevedresa concentráronse na Praza de España esta mañá para denunciar un incremento das pólizas que consideran abusivo e que pon en perigo, segundo din, a viabilidade da súa actividade, sobre todo pros que traballan en zonas rurais. Máis dun 100 de taxistas de toda a provincia de Pontevedra concentráronse esta mañá na Praza de España da capital. O motivo, protestar polo incremento das pólizas dos seguros que afirman poñen en risco a viabilidade da súa actividade. Que son abusivos. Pasamos de pagar sobre 1.000 euros, 1.200, a estar pagando de 4.000 para arriba, entre 4, 5, 6.000, no caso dun taxi normal. Nun caso dun taxi adaptado estamos falando de 7 ou 8.000 euros, é algo inasumible, é un abuso total, vamos. O paro desenvolveuse entre as 11 da mañá e a 1 do mediodía, secundando unha convocatoria a nivel estatal. O sector reclama ao Goberno do Estado que interveña para limitar estes incrementos. Con estes incrementos que temos tanto de seguros como de combustibles e demais cousas, costa bastante, bueno, hai que dedicarlle bastantes horas de traballo para poder asumir estes costes. Todos sofren este incremento, pero preocupa especialmente os taxistas que traballan en zonas rurais e pequenos concellos. Aquí aínda é máis complicado facer que a actividade sexa rendible. Conocemos compañeros que xa nos chamaron á asociación dicindo que corren peligro os postos de traballo que hai no rural, porque é inasumible que pague un taxi do rural como Campo Lameiro, Soutomaior, estes concellos pequenos paguen 5, 6, 7.000 euros de seguro, que é inasumible totalmente, non afogos totalmente. Ademais, reclaman que se modifique o sistema de acceso ao consorcio de compensación de seguros. Piden que beneficie tamén a quen non poida pagar a renovación das súas pólizas. A empresa que se encarga do servizo de recollida do lixo e limpeza viaria en Pontevedra preséntase como a única oferta do concurso pro novo contrato. Tras unha primeira convocatoria que quedou deserta, Precero opta así a facerse cun contrato valorado en 256 millóns de euros repartidos en 20 anos. Pois evidentemente non é ningún fracaso, ni moito menos, senón que é un proxecto de un calado moi forte que pode ter un solo licitador, pero a mí o que máis me preocupa, e non me tomar isto con ninguna broma, non é a cantidade, senón que o proxecto que presentan sea un proxecto potente e que cambie realmente, digamos, o futuro da recollida de residuos neste concello. A proposta da compañía avaliarase o vindeiro 3 de febreiro. O Concello ten previsto convocar a mesa de contratación na que se abrirá toda a documentación da proposta, incluindo o proxecto de explotación e organización do servizo. Neste punto coñeceránse os detalles do plan, como as rutas ou frecuencias e os medios humanos do servizo, que serán analizados polos técnicos municipais para comprobar se axustan aos pregos da licitación. De ser así, convocarase unha segunda mesa para analizar a oferta económica e as melloras
as propostas, entre elas o aumento de papeleiras ou 2 metros cadrados de áreas a rozar. Se o proceso avanza, Precero será proposta como adxudicataria do servizo pola Xunta de Goberno local. Abrirás entón un prazo de 15 días para presentar recurso. Tras resolverse, formalizaríase a adxudicación. A intención é que poida pecharse o proceso antes do 8 de xuño, data na que finaliza o actual contrato prorrogado. A cesión ao Concello de Pontevedra dun treito da estrada N550 e da Avenida de Compostela, anunciada onte polo Ministerio de Transportes, permitirá á cidade medrar cara ao seu acceso norte. Segundo explicou hoxe o concelleiro de Infraestructuras, a medida suporá o desbloqueo urbanístico de varias parcelas baleiras na contorna. Un espazo que, segundo César Mosquera, podería acoller ao redor dun milleiro de novas vivendas. A cesión ao Concello de Pontevedra do treito da Nacional 550 dende o Estadio de Pasarón ata San Caetano permitirá á cidade medrar cara ao seu acceso norte. A decisión do Ministerio de Transporte supón o desbloqueo urbanístico de varias parcelas na zona que poderían acoller un milleiro de novas vivendas. No limbo, nestas situacións que se dan así tan extrañas en que teóricamente son soares, teóricamente se poden construir, pero na práctica non se poden construir porque están afectados pola estrada, que 550, que esa bolsa de, que non se pode edificar, máximo neste momento que hai tensión na vivenda, pois creo que é unha moi boa noticia. En concreto, son terreos situados entre a glorieta de Pasarón e a rúa Francisco Asorei, na marxa esquerda da Avenida de Compostela. Ata de agora estaban afectados pola Nacional 550. O cambio de titularidade reducirá os requisitos de construción. Son 100 casas ou naves ou construcións que nestes momentos están profundamente afectadas e non se pode facer máis que repoñer o que se vai desgastando, se caen as tellas poñelas, pero non se poden facer obras maiores, non se poden facer obras de remodelación, de actualización, pois vai pasar a poder facerse. Tras coñecer a decisión do Ministerio, o Concello xa encargou un proxecto de seguranza viaria na Avenida de Compostela. Unha actuación que teñen clara é a retirada da pasarela peonil. Tamén se executarán medidas pro calmado do tráfico neste espazo, integrando-o na cidade. Tempo, según se vexa, pois pode, digamos, cambiar a perspectiva urbana de todo eso e integralo na cidade, que realmente se un hora vai pola Avenida de Compostela ou mira, eso non está integrado na cidade. Non está, é unha vía dura, dura fora de contexto, non é unha vía urbana. E obviamente vai pasar a ser unha vía urbana. O Concello tamén ten previsto limitar a velocidade de circulación ata os 30 km por hora. Actualmente a velocidade máxima permitida é de 80 km por hora. Así as cousas, Mosquera adiantou que será unha reducción progresiva e que non se aplicará ao completo ata que a estrada non estea transformada. A Corporación Boirense celebrou onte pola noite a sesión plenaria con carácter ordinario correspondente a este mes de xaneiro. Entre os puntos da orde do día figuraba a aprobación do POS adicional da Deputación da Coruña para este ano 2025. O Concello correspondenlle algo máis de 1 millón de euros que vai destinar na súa totalidade ao financiamento do gasto corrente. Ademais, decidiu incluirse tamén unha obra pro plan complementario de 2025. Trátase da mellora da rede de saneamento e a dar en Cures unha actuación dun importe de preto de 660.000 euros. O punto saiu adiante con 10 votos a favor, os do equipo de goberno e Boiro Novo, e 7 abstencións dos edís do BNG e do Partido Popular. Na sesión tamén se aprobou a renovación do texto do convenio do proxecto do Parque Arqueolóxico da Idade do Ferro, impulsado tamén pola Deputación da Coruña, en no que participan, ademais dos 4 concellos da comarca do Barbanza, é dicir, Ribeira, A Pobra, Boiro e Rianxo, Dodro e Porto do Son. Foi aprobado tamén con 12 votos a favor, neste caso, Partido Socialista, BNG e Boiro Novo, e 5 abstencións, as do Partido Popular. Ribeira avanza na peonalización do seu centro urbano coa remodelación da Rúa Mendiño. A obra supuxo a dotación de plataforma única para favorecer a accesibilidade e a renovación de servizos. Tivo un investimento de máis de 100.000 euros.
A remodelación da Rúa Mendiño, que ven de concluir, supón un novo paso cara ao novo modelo de cidade de Ribeira, con espazos interconectados e preferencia para o tránsito peonil. Ademais de dotar de plataforma única esta vía, procedeuse a renovación das redes de saneamento, abastecemento e pluviais, así como a creación de zonas verdes en toda a contorna, co obxectivo de mellorar a imaxe nesta zona comercial. Estas obras permitiron renovar todos os servizos da propia rúa, aumentar a confortabilidade e tamén a revalorización dos baixos comerciais desa rúa, porque agora mesmo ten todos os servizos renovados, tamén ten novo mobiliario urbano e tamén fixemos a plantación de árbores e de outras especies ornamentais coas que pretendemos empezar a reverdecer o noso centro urbano. Ademais, ten unha característica especial esta rúa que é que ten plataforma única para garantir a accesibilidade a calquera persoa que discorre entre estas, non? A actuación, que supuxo un investimento de 110.000 euros con cargo aos fondos Next Generation, terá continuidade en vindeiras fases, conectando coa praza Uxío Novoneira e a rúa Otero Pedrallo, no marco do proxecto de reforma integral iniciado tamén na Praza do Centenario. Gustaríame incidir en que esta é unha actuación que está pensada de maneira integral. Non é só a renovación da Rúa Mendiño, senón que toda esa zona céntrica do centro urbano de Ribeira vai se ver renovada con un investimento importante, como estamos facendo tamén na Praza do Centenario ou na Otero Pedrallo, que ascende a máis d'1 millón de euros, cos que imos facer que as prazas do Concello, Centenario, Uxío Novoneira e Praza de España estean interconectadas con prioridade peonil para que os peóns poidan transitar polo centro urbano de maneira segura. Dende o Concello informaron ademais que se mellorará o tránsito de vehículos coa próxima apertura da Rúa Barbanza, que aliviará o fluxo de tráfico na avenida Miguel Rodríguez Bautista. Bueno, uns 800 remeiros van participar este sábado na contrarreloxo que se organiza en Boiro. Coñecemos máis detalles logo da publicidade. Continuamos aquí nas novas do día en Canal Rías Baixas. O Partido Popular de Pontevedra mira cara ao antigo edificio de Facenda. A formación reclama a rehabilitación urxente do inmoble que leva baleiro dende hai case 15 anos. Tras coñecer, din, a través da prensa o proxecto de rehabilitación que manexa o Ministerio de Cultura, demandan ao Goberno a información oficial para afondar sobre os plans para este senlleiro edificio. Recordamos que a intención é que acolla o futuro arquivo provincial. O Partido Popular de Pontevedra quere coñecer o proxecto oficial que manexa o Ministerio de Cultura para a rehabilitación da antiga sede de Facenda na cidade. Para iso recorrerán o Congreso dos Deputados e o Senado. Uno de los edificios emblemáticos de la ciudad, como todo el mundo sabe, es parte de los orígenes del crecimiento de la ciudad, tiene mucho que ver con este edificio. Y hemos leído, sin conocer el proyecto, pues que va a tener unas profundas modificaciones que van a alterar la imagen de esta plaza emblemática, ¿no? Se confirma o no que está prevista alguna transformación e incluso la supresión de la escalinata que está en la fachada, y esperamos que el Gobierno nos responda con celeridade. A senadora Pepa Pardo destacou o estado de abandono no que se atopa o edificio, que leva dende o 2010 baleiro de actividade. Pardo desconfía da folla de ruta do Goberno Central, que asegurou acumula máis de 4 anos de agarda. Y hemos asistido a numerosos anuncios. Yo recuerdo uno de ellos llevado a cabo por Miñones, que decía que en el año 2022 ya estaría llevada a cabo la obra de la cubierta. Y aquí mismo, en mayo del 2023, en un mitin del Partido Socialista, en aquel cheslón de Iván Puentes, pudimos ver como el entonces ministro de Cultura, si no recuerdo mal, Iceta, decía que en 2025 podríamos estar inaugurándolos. Tanto o deputado como a senadora rexistraron dúas solicitudes nas cámaras baixa e alta para acceder ao proxecto íntegro. Tamén queren coñecer os informes que o acompañan e os prazos que se manexan dende o Ministerio. Y lo primero es una llamada de atención que queremos hacer. Desde el 5 de enero podéis ver cómo está esa balaustrada que ha caído, esa barandilla que ha caído, y que lo único que han hecho es poner unas barandillas de protección, y llevamos ya
casi un mes en la que no se ha hecho absolutamente nada, no se nos ha comunicado qué va a hacer y por lo tanto la primera llamada de atención, esto no puede seguir en estas condiciones. Segundo os plans do Ministerio de Cultura, o inmoble converterase no futuro arquivo provincial, un uso que non comparten dende o Partido Popular. A formación propuxera a finais de 2023 que se empregara como biblioteca pública, contando coa colaboración económica da Xunta de Galicia. BNG e PSOE votaron en contra da moción levada ao Pleno Municipal. O Salnés conta dende hoxe cunha oficina especializada en atención a inmigrantes. Está situada en Portonovo grazas á colaboración do Concello de Sanxenxo e a ONG ACEM. É a mesma asociación que se encargou de atender os dos grupos de refuxiados que acolleu o municipio. Este novo servizo abrirá un día ao mes, facilitando información laboral ou xurídica. A sede de Servizos Sociais de Portonovo conta dende este mércores cunha nova prestación. Trátase da primeira oficina da comarca do Salnés especializada na atención a inmigrantes, un proxecto que é unha realidade grazas á colaboración entre o Concello de Sanxenxo e a ONG ACEM. Pois isto é froito da colaboración e tamén pois de esa X do IRPF social que ten como consecuencia que eses impostos ou se poidan ser un servizo de orientación xurídica e que as persoas pois inmigrantes, estranxeiras que necesiten este asesoramento e información poidan exercer o seu dereito e isto pois vai contribuir á súa inclusión laboral. Porque este servizo marcase dentro do proxecto Gadea, a Xunta destina este ano case 98.000 euros da convocatoria de axudas con cargo o 0,7% do IRPF. O programa Gadea que é un programa que vai dirixido ás persoas que se encontran, persoas migrantes que se encontran en risco de exclusión social, un programa pois que lle vai a facilitar pois ese asesoramento, esa información, asesoramento xurídico, social, especializado, pois que necesitan pois nesa primeira oportunidade, non, esa primeira chegada das persoas cando chegan aquí. Dende o Concello de Sanxenxo salientaron que este servizo será unha oportunidade para os usuarios e tamén para o municipio e o resto da comarca. Porque necesitamos traballadores aquí e ojalá a gran maioría dos que veñen aquí a asesorarse despois poidan traballar en Sanxenxo, co que se trata é de ter inclusión social e que podan buscar pois unha mellor vida na nosa comarca, pero se pode ser en Sanxenxo mellor. Estos son para os inmigrantes que temos non só no Concello de Sanxenxo, sino en toda a comarca do Salnés, que cada vez son máis persoas que veñen con unhas situacións moi complexas. Vale, entón o que se vai a producir aquí pois nacionalidade, situación de arraigo, para permisos de traballo, todo o que teña que ver coa documentación que teñen e que poida asegurarlles eles ter un futuro no noso país. Nestas instalacións, os inmigrantes recibirán información laboral ou xurídica. Isto é moi importante porque as persoas se teñen seguridade xurídica, as persoas poden traballar o que queren. Para desenvolverse, para incluirse na nosa sociedade, necesitan autonomía como todos e todas a través do emprego. Isto é unha oportunidade. Para poder acceder a este servizo será preciso solicitar unha cita previa por correo electrónico ou no teléfono 986 72 79 01. A Asociación Amigos clausurou esta mañá na Pobra o proxecto Climability. A través desta iniciativa desenvolveuse un estudo sobre os efectos do cambio climático e a adopción de solucións baseadas na propia natureza. Na súa liña de compromiso co medio ambiente, a Asociación Amigos desenvolveu unha nova iniciativa para investigar e sensibilizar sobre o cambio climático. O proxecto Climability consistiu na realización dun estudo sobre o cambio climático en dúas comarcas tan diferentes como Barbanza e Verín, co fin de artellar solucións baseadas nos recursos naturais. A base destes proxectos que están financiados e a Alianza Grande por unha parte que a Fundación Biodiversidade, que a Oficina Española de Cambio Climático, e por outra parte que a Fundación Juana de Vega, ten uns datos serios co que empezar a traballar en pequenas solucións, sobre todo como son illas climáticas, falar do incremento das reservas de auga, falar tamén dos efectos e de como van a ser estes efectos e estas olas de calor que vamos a ter, a duración que vai a ter, e sobre todo para nós como lle vai afectar isto ás persoas máis sensibles, ás máis frágiles, neste caso as con discapacidade, xente maior, e que mecanismos hai que ter e sobre todo que sistemas de alerta temos que ter. O estudo realizado pola Fundación Juana de Vega centrouse nas zonas máis afectadas polos incendios e a erosión, propoñendo distintas medidas de prevención. Valoramos pois as zonas con moita pendiente, que gran parte a comarca de Barbanza ten comunidades de montes veciñais en común que aglutinan moita superficie, entonces
nas zonas con máis pendiente de erosión, con máis afectación de incendios, pois actuar nas ribeiras dos ríos para evitar unha contaminación de augas, que tamén estamos vendo que a menores precipitacións, a menores reservas e aumento de turismo pode ser o día de mañán un problema, e tamén frenar ese arrastre de cenizas en canto aos incendios forestales e a súa vez facer esa prevención servindo como barreira natural. O proxecto incluiu tamén a elaboración dun mapa con illas de calor nas que se recomenda a creación de zonas verdes e plantación de vexetación. E o Teatro Principal de Pontevedra acollerá no mes de febreiro a terceira edición do ciclo sobre cinema e saúde mental. Baixo o título O oficio de vivir, realizaránse proxeccións de películas e coloquios con especialistas a prol do benestar emocional. O cinema nos axuda a poñernos no lugar dos demais, fomenta a empatía, nos fai esa pantalla e ese exemplo para recoñecer situacións polas que pasamos nos mesmas, pero tamén polas que pasan as persoas que nos están rodeando, non? Que o que pretende é contribuir, axudar, acompañar aquelas persoas que están pasando por problemas vinculados coa saúde mental ou non teñen por que ser solamente os propios pacientes, senón tamén a xente que os rodea. Que sigamos non só falando de saúde mental cando un apadece ou apadece un familiar, senón dunha maneira de prevención, porque pensamos que xusto a través destas películas imos ver realidades, posiblemente outras realidades para moitos de nós, pero que son parte da nosa vida. Esas realidades nunca son alleas a nós. As películas proxectaránse os días 5, 6, 12 e 13 de febreiro e abordarán nos diferentes filmes seleccionados os temas da dor, menores en risco, a reinserción social e o suicidio. Cada sesión seguirá o mesmo esquema: presentación e contextualización do filme, proxección, charla de Suso Novas, director do Festival Novos Cinemas, co experto convidado e coloquio. As películas que se proxectarán son Non sei dicir adeus, de Lino Escalera, Temos que falar de Kevin, de Lain Ramsay, Eu tiña unha vida, de Octavio Guerra, e Xente corrente, de Robert Redford. As sesións do ciclo Cinema e Saúde Mental serán ás 7 da tarde. O acceso é de libre acceso ata completar aforo. A Mancomunidade de Barbanzarousa entregou os premios da ruta de etapas aos 4 establecementos gañadores. Foron os restaurantes Castelao de Rianxo, o bar Plaza de Ribeira, a taberna do Furancho de Boiro e o bar London na Pobra. Con esta nova edición, que se desenvolveu en outubro e novembro do pasado ano, a ruta consolídase como unha cita anual no calendario da comarca, contribuindo a desestacionalizar o turismo coa atracción de visitantes en tempada baixa. Destaca tamén pola posta en valor dos produtos do mar e os viños da Indicación Xeográfica Protexida Terras do Barbanza e Iria. As adegas Entre os Ríos, Saborido e Cazapitas colaboraron con esta iniciativa na que 36 establecementos repartiron máis de 6.500 tapas. Falamos de deportes, neste caso de obras en instalacións deportivas, porque Vilagarcía vai mellorar as pistas de atletismo de Fontecarmoa. A actuación incluirá melloras non só na propia pista, senón que no conxunto do recinto. O Concello leva meses traballando neste proxecto e conta con informes da Federación Galega e da Española de Atletismo para levar a cabo estas actuacións. Todo co obxectivo de recuperar a homologación para estas pistas, para que ali se poidan volver a celebrar competicións oficiais. En Galicia hai 16 pistas deste tipo homologadas. Só 3 delas están na provincia de Pontevedra, son as de Vigo, Pontevedra e a Estrada. Dende o Concello de Vilagarcía salientan que coa súa homologación a cidade gañaría capacidade para organizar ou acoller novas probas, o que tería tamén o seu impacto na economía vilagarciá. O proxecto ten un orzamento de 164.000 euros e o goberno local vai no financiar con fondos do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas da Deputación de Pontevedra. As obras terán un prazo de execución de 3 meses coa idea de que se poidan estrear en setembro deste mesmo ano.
non vai a ser unha renovación integral da pista, pero sí que vamos a actuar en prácticamente todas as partes da pista, tanto nos pasillos de saltos, nos horizontais e nos verticais, nos pasillos de lanzamento, no obstáculo e a zona da ría, as propias calles da pista, ca pintura, os pavimentos. Se vai a actualizar tamén de cambios reglamentarios que houbo, pois as chapas da propia pista. Se leva moito tempo, como decía, conversando, traballando coa Federación Galega de Atletismo para ver que actuacións son necesarias pois para homologar esas pistas. Con esta intervención que se vai a levar a cabo permitirá pois que as pistas de atletismo de Vila García estén homologadas para competicións oficiais de ámbito autonómico, que non hai tantas na nosa provincia. O Peirao de Cabo de Cruz acollerá este sábado a 22ª edición da regata contra o reloxo de Traíñas. Na proba participarán máis de 60 embarcacións e uns 850 deportistas, non só de Galicia, senón tamén doutras comunidades. Boiro prepárase para vivir este sábado unha xornada deportiva de primeiro nivel, coa 22ª edición da regata contra reloxo de Traíñas. Desenvolverase durante toda a xornada. Pola mañá, a partir das 11:30, terá lugar as probas das categorías base e veteranos, mentres que pola tarde competirán as categorías absolutas a partir das 5. Vamos a cubrir as distancias para as categorías absolutas en 2 longos, con unha distancia total de 556 metros, na categoría veteranas 4.000 metros, e para as categorías base igual 4.000 metros con 2 longos. Estas últimas compiten a modo exhibición, non hai competición como tal. E despois para as categorías BCS, que son as tripulacións de loita contra o cancro, terán que cubrir unha distancia de 2 km repartidas en 2 longos. Dende o punto de vista organizativo, vamos a repartir na xornada de mañán e xornada de tarde. Na xornada de mañán arrancarán ás 11:30 as Traíñas BCS con 4 equipos na categoría veterana, con 19 equipos e 2 equipos na categoría base. A principal novidade desta edición é a estrea dunha bandeira solidaria en beneficio da Asociación Española contra o Cancro, na que tomarán parte unhas tripulacións moi especiais, formadas por mulleres afectadas por cancro de mama. Para min esta é unha novedade moi grande, isto de remo, porque non, a verdade é a primeira vez que se organiza en Boiro para a Asociación Española contra o Cáncer. E a min satisfáceme moito, porque van a remar as rapazas que están con cáncer de mama. Eso para min é moi gratificante. Estas rapazas luchadoras. Onte decíame a min unha das que van a remar: Marisa, estou moi nerviosa, anda nerviosa, estate contentísima que lo vais a hacer genial. Dende o Concello de Boiro animan a cidadanía a chegarse ata o Peirao de Cabo de Cruz para gozar desta xornada de remo, na que tomarán parte máis de 60 embarcacións e 850 remeiros chegados non só de Galicia, senón tamén de outras comunidades como País Vasco e Andalucía. Estamos falando dunha competición deportiva importantísima que vai a transcurrir no noso concello este fin de semana no Peirao de Cabo de Cruz. Estamos falando de máis de 60 traíñas, casi 900, preto de 900 deportistas, porque cada traíña compoñen a 14 remeiros, e se o multiplicamos, pois creo que son 800 e pico de deportistas que son os que van a vir a sábado a remar aquí a Cabo de Cruz. Pois así rematamos máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.